Ola, boas tardes a todas e a todos. Vamos a dar comenzo a unha nova sesión dos luns do Ateneo. Que? Non se escucha. Bueno. Hoxe temos con nos a Ana López Suevos Fraguela, que é magistrada suiza, galega e compostelana, que é titular do xulgado de instrucción número 1 de Santiago de Compostela. Unha persona moi comprometida coa súa profesión e, sobre todo, con moitas das problemas que xurden no mundo de hoxe, que teñen que, a veces, resolverse desde o punto de vista xudicial. O tema que hoxe vamos a falar, o que van a falar Ana López Suevos, é sobre a problemática da delincuencia sexual en España, desde a perspectiva, por suposto, dunha persoa que está no ámbito xudicial. Este tema, como podemos todos sacar a primeira conclusión, é que é un tema moi amplio en canto a matices, é moi difícil con respecto a dar solucións a esta problemática, sobre todo que se desenvolve nos nosos povos e cidades en donde vivimos. Por iso, hoxe, temos a suerte de contar con unha persoa que está pendente, sobre todo, da publicación e do desenvolvemento das últimas leis relacionadas con este tema, e que é interesantísimo conocer o seu parecer, sobre todo, sobre a aplicación desas leis e das problemáticas que xenera. Pero, antes diso, eu quería destacar unha serie de matices e detalles relacionados coa trayectoria profesional de Ana López Suevos Fraguela, sobre todo para centrarnos millor. Como xa dixen, Ana López Suevos é magistrada do Poder Xudicial desde 1997. É titular do xulgado de instrucción número 1 de Santiago de Compostela e anteriormente exerceu como xuíza do social, sobre todo coidando con firmeza os dereitos dos traballadores. Foi das primeiras xuízas en ditar as súas normas e as sentencias en galego, polo que é realmente moi recoñecida. Tamén é unha xuíza comprometida e defensora da causa feminista e da violencia de xénero, e como profesional está intentando mellorar sempre o desenvolvemento desta faceta xudicial. Para ela ten un punto moi destacado neste terreno, porque como sendo titular do xulgado de instrucción número 1, detectaron para sintetizar, axustar e todo eso os delitos sexuais, ela, con un grupo de xente, quixo establecer e facer un protocolo. Ese protocolo, ela coordinou todos os traballos, participou distintas persoas, ese protocolo resultou un traballo excelente. Debido a eso, pois, o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, en principio, este protocolo iba a ser só de aplicación en Santiago de Compostela, pero dada o interesante que era, estendeuse para difundir no ámbito territorial de toda Galicia. O respecto a norma, é unha especial defensora da formación, aí quero destacar este tema, porque ela, vendo toda a problemática que se deriva do desenvolvemento destas leis, todo o que é a nivel social, hai cantidad de preguntas, cantidad de temas que a población en xeral descoñece. Entón, ela considera que a formación no ámbito social da cidadanía en xeral é un punto moi importante. Entón, ela está moi satisfeita co feito de que o Consello Xeral do Poder Xudicial está apoiando a formación na xudicatura neste terreno de violencia sexual e todo iso.
E quero destacar unha colaboración tamén de Ana na formación dos profesorado e do alumnado. Do profesorado, pois, colabora coa Consellería de Educación na formación de profesores, concretamente fixo varios cursos de formación nos 7 centros de formación e recursos que hai espallados por Galicia para formar aos profesores sobre actuacións ante casos de violencia de xénero no ámbito educativo. E logo, a nivel de alumnado, tamén vai a bastantes institutos, pois, bueno, moitos deles, entre eles, hoxe tamén tiña unha conferencia, pero, bueno, por unha serie de circunstancias clausurouse, pero vai aos institutos a formar o alumnado, por suposto, os profesorados que participan aí. Iso é unha labor moi doada para destacar dela. Pero, en medio desta trayectoria, que isto é un mini resumen, quero destacar unha serie de recoñecementos que lle fixeron e lle están facendo concretamente a Ana dentro do seu ámbito profesional. E destaco que recibiu o premio, o seu recoñecemento pola súa trayectoria profesional, medalla de ouro do 2017, do Colexio de Abogados de Santiago. Polo seu compromiso a desenvolver a súa actividade profesional en lingua galega e fomentar o seu uso, tamén ten recoñecementos como é o que recibiu en decembro de 2011 o Premio Manuel Beiras polo emprego da lingua galega no ámbito xudicial. E tamén lle foi imposta a medalla como novo membro da Irmandade Xurídica Galega. En xuño de 2023, na 10ª edición de Premios da Fundación Pena Novo, recoñeceulle o seu traballo en prol da lingua galega no ámbito das administracións públicas polo uso continuado na lingua galega no procedimento xudicial. Como defensora das mulleres vítimas de violencia de xénero, tamén recibiu a mención honorífica o Premio Meniñas 2022 dos responsables institucionais de xudicatura pública colectiva dos colectivos feministas en defensa das mulleres vítimas de violencia de xénero como defensora da igualdade. E, recentemente, en marzo de 2023, recibiu o homenaxe de Compostela a través do Concello de Santiago, no que se lle recoñece o seu traballo que fai en pro da igualdade xunto con 8 mulleres de Compostela. Entón, desde aquí, lle damos as gracias desde o Ateneo por esta colaboración na exposición desta conferencia, xa que tamén ten como obxectivo a divulgación, sensibilización e formación sobre este tema. Tes a palabra, Ana. Teño que darlle aí, sí, vale, correcto. Vale, boa tarde, gracias ao Ateneo por este convite. A estrutura que vou seguir un poquinho coa charla vai ser, vou intentar describir cal é a tipoloxía dos delincuentes sexuais actualmente no Estado español e logo me gustaría abordar os acertos e desacertos, na miña opinión, da denominada lei do sí e sí, porque sei que suscita bastante interés socialmente. E despois tamén quería abordar que cousas considero eu que se puderon ter introducido nesa lei, dicir, non desacertos da lei, senón cousas, oportunidades perdidas desa lei que terían mellorado bastante abordarse desta temática dos delitos sexuais. Cando falo da tipoloxía dos delitos sexuais actualmente en España, o primeiro que quero decir que hai que desmentir cal é a idea que temos no imaginario colectivo de cal é o agresor sexual. Cando todos pensamos nun agresor sexual, nun violador, todos estamos pensando no violador do ascensor, no violador do descampado, e deses é certo que temos teño algunha agresión sexual, todos os casos que vou comentar son reais, obviamente no anonimato das persoas, temos algún de mulleres abordadas en ruelas oscuras, en algún descampado, pero estos son os mínimos. Esa é unha porcentaxe ínfima de agresores sexuais. Os agresores sexuais, eu acostumo a decir e impacta que os agresores sexuais actual son os nosos fillos
E agora diría, e son as nosas parellas, son os nosos compañeros de traballo e son os nosos familiares. Desgraciadamente, este é o perfil de delincuente sexual en España e a mí me gusta poñerlo de manifesto porque isto debe levar a unha reflexión social profunda. E vou desentenderme cando explique por que fago esta afirmación. Hai un tipo de agresor sexual moi frecuente que é o compañeiro de traballo. Ese é un suposto moi frecuente. Hai moitas mulleres víctimas de agresións sexuais no ámbito laboral. E a principal problemática destes delitos, destas agresións sexuais, é que estas mulleres están absolutamente desprotegidas no ámbito laboral porque normalmente as empresas encubren o agresor. Normalmente son agresores que reinciden no ámbito laboral, que decir, agreden a unha compañera, a dúas e a tres, porque normalmente as empresas se limitan, estou falando en xeral, obviamente con honrosas excepcións, a cambialas de quenda de traballo ou a adoptar unha medida organizativa mínima, co cal, cando unha das vítimas se decida a denunciar, atopámonos con que hai 4 ou 5 antecedentes anteriores que son coñecidos pola empresa. E isto pasa tanto no ámbito da empresa privada como no ámbito da administración. Especialmente sangrante o ámbito das empregadas domésticas, polo propio ámbito privado no que estas agresións sexuais se produce e, sobre todo, no ámbito das empregadas domésticas que son estranxeiras ou que se atopan en situación irregular e, pola tonta, se atopan na disyuntiva entre denunciar a agresión sexual e perder o seu único medio de vida, que normalmente é o seu sustento e a familia que deixan no seu país de orixe. Outro tipo de agresión sexual moi frecuente agora e que os escandinavos xa chaman ou denominan agresións sexuais en cita son aquellas agresións sexuais que teñen lugar entre persoas que contactan polas redes sociais. Isto ten lugar especialmente entre persoas novas, pero tamén entre persoas non tan novas porque, como todos sabemos, agora a xente inicia as súas relacións sexuais ou afectivos sexuais por Tinder e por outras aplicacións. O que estamos atopando no xulgado é que a xente queda polas redes sociais para coñecerse ou incluso expresamente para manter relacións sexuais, intercámbianse mensaxes explícitas sobre queres ter relacións sexuais, si quero e de que forma, está aí todo perfecto. Cando se chega ao encontro presencial e a muller ou a rapaza decide que non quere seguir adiante, pois se producen un desenlace de agresión sexual especialmente violento e con condutas especialmente vexatorias para as mulleres. Sempre conto o suposto de tiven unha rapaza que quedou con un home a través da rede social, intercambiaron mensaxes explícitas, pero explícitas en plan, te gusta o sexo anal? Sí, me gusta o sexo anal, pois estupendo, ben, chegaron ali, ela meteuse na furgoneta deste señor e cando el lle empezou a decir se lle gustaba o sexo con animais, ela dixo, eu quero baixarme da furgoneta. Entón, eso acabou con unha agresión sexual que lle introduciu o mando dun martelo pola vagina. Quer dizer, este tipo de reaccións dunha violencia extrema é o que nos estamos atopando con bastante frecuencia. Tengo outro caso dunha rapaza novísima, menor de idade, que quedou con un rapaz de 18, tan pronto como se viron, o saúdo del xa foi introducirlle os dedos na vagina e despois, cando ela dixo que non quería seguir, agarrouno polo pescozo e houve unha penetración completa. Entón, isto está sendo moi frecuente e é difícil trasladar isto, por exemplo, cando dou charlas nos institutos, porque, obviamente, as rapazas teñen que ser libres para utilizar as redes sociais, pero hai que trasladarles prudencia, porque isto está sucedendo con moita frecuencia e non a tan rapazas, a mulleres xa dixen antes, que quedan a través das redes sociais. E, tristemente, hai que ser prudentes porque isto está sendo moi, moi frecuente. Tanto é así que xa ten unha etiqueta, xa dixen antes, son agresións sexuais en cita. Están etiquetados porque son moi frecuentes. Temos tamén os supostos das manadas. No Partido Judicial de Santiago non detectamos moitas manadas, pero sí que é certo que en outros lugares de España sí que se están dando. Son agresións en contextos de grupos de homes que consumen normalmente alcohol ou algunha sustancia, digamos que se envalentonan en grupo, e normalmente estas agresións son gravadas. Normalmente hai despois documental videográfico que se transmite a través das redes sociais.
Desgraciadamente, agora o que se está detectando é que os componentes destas manadas, estes autores, son nenos, son pequenos, teñen 13 ou 14 anos, son inimputables desde o punto de vista do Código Penal e haberá que abordar que medidas se poderán adoptar desde o punto de vista educativo ou de rehabilitación destas persoas que con idades tan tempranas son xa auténticamente agresores sexuais. Hai outro suposto que está máis, fecais máis nos medios de comunicación, que son as denominadas sumisións químicas. Quería explicarvos, hai 3 tipos de sumisións químicas distintas. Hai o que se denomina sumisión química voluntaria, que iso significa que a inxesta do alcohol ou das sustancias estupefacientes ou das sustancias que anulan a vontade son voluntarias por parte da víctima. Explícome. É o suposto típico dunha rapaza que bebe moito alcohol e queda prácticamente en coma ou queda moi afectada, sin capacidade de decidir. O que foi voluntario foi a súa inxesta, o que non é voluntaria é o acto sexual. Isto é un suposto moi frecuente, é un suposto que se denuncia moi pouco, porque as víctimas teñen un grande sentimento de culpabilidade, porque como a inxesta do alcohol ou da droga foi voluntaria, sinten moita vergoña e dubidan se en algún momento dese proceso puderon ter consentido a relación sexual e elas, de alguna forma, debátense entre denunciar e pensar que poden arruinarlle a vida a ese rapaz porque consideran que en algún momento da noite puderon ter consentido a relación sexual. É difícil convencelas de que cando non tes recordo de nada, cando nin recordas a esa persoa, nunca consentiches e, por tanto, eres víctima dun delito. Pero, xa digo, é difícil convencelas e normalmente non denuncian. Hai outro suposto que é a sumisión química mixta, que é aquela na que a víctima empeza inserindo alcohol ou drogas de forma voluntaria e o autor, o agresor, ao darse conta, digamos que alimenta esa inxesta, propicia esa inxesta, hasta conseguir que esa persoa quede sin capacidade para consentir a relación sexual. Sempre o conto, o caso que tiven, para mí máis triste, dunha rapaza que comezou a súa inxesta de alcohol nun pub, saiu do pub bastante afectada xa, estaba enfrente dun Gadis, pasou por ali, ela tiña 19 anos, o agresor 65, veuna nese estado, entrou no Gadis, comprou alcohol, seguiu dándolle de beber, e ela acabou na casa del completamente afectada, se quedou dormida no sillón. O triste deste caso foi que o día seguinte, cando ela se levantou na casa deste home, atopose con que había ali, estaba este señor e outro rapaz ali novo, un rapaz de 20 e pico anos, universitario, e ela xa se deu conta de que fora vítima de agresión sexual porque lle doían os xenitais, tiña a roupa posta do revés, deuse conta, e cando veu denunciar, dixo, eu vou propoñer como testemunha a este rapaz porque estaba ali, pode decir que este señor estaba na vivenda comigo, e, etc. O triste foi que cando fixemos as probas de ADN a unha vítima de delitos sexuais se lle saca isopos, é dicir, ADN da vagina, do ano, e apareceu ADN de 2 homes. Isto que era que este rapaz, no que ela tanto confiaba e que quería propoñer como testemunha, tamén a agredira. É curioso, pero o impacto emocional que lle supuso a ela saber que ese rapaz tamén agredira, que foran 2 homes, fixo, teña unhas secuelas psicolóxicas neste momento gravísimas, unha bulimia que non dá superado e, unha afectación psíquica, porque para ela, digamos que estaba como preparada para un agresor, pero saber que foran 2, digamos que aminou casi de forma definitiva. Logo hai a sumisión química proactiva, que é a sumisión química que sae nos medios de comunicación. É cando a inxesta da sustancia é descoñecida por parte da víctima. Normalmente se utilizan sustancias que son inodoras e incoloras, dai que se introducen na copa da rapaza que sae e non o detectas ni polo olor ni pola cor, co cal é fácil que entres nese proceso porque non eres capaz de detectalo. O problema da sumisión química é que produce 3 efectos moi importantes, que son amnesia, anestesia e automatismo. Que significa isto? A víctima móvese con automatismo, ela móvese, estaba esos efectos desta sustancia e ela móvese, por exemplo, pola discoteca, pero vai como un autómata.
O autor, o agresor, a conduce pola discoteca e a saca da discoteca. Cal é a trascendencia? Que os amigos, os coñecidos, venna cos ollos abertos e camiñar. Entón, non sempre reaccionan, porque ás veces dubidan, bueno, a mellor a miña amiga se quede enrollar con este rapaz e quen son eu para intervir, non? Pero claro, é que ela non vai libremente, está baixo os efectos da sustancia, a súa capacidade non ten capacidade de controlar, está controlada polo agresor. Entón, hai que estar como moi atentos. Tive un caso outro día no que os amigos realmente se comportaron moi ben, porque ela estaba nunha discoteca, entraron, introduciron a sustancia, sabémosla ahora que lle introduciron, nese momento non se sabía, pero os amigos empezaron a detectar que o seu comportamento era normal, era un comportamento extraño. Tiña a ollada perdida e, sobre todo, que empezou a enrollarse con este rapaz no medio da pista. Él levantaba o vestido, tocaba, e eles, non porque ela tivera ningún tipo de limitación sexual ou non fora, simplemente que non era o normal facer iso no medio dunha pista, non? O sea, eles estaban como dicindo, isto é raro, me está chocando, non? Entón, estiveron pendentes, e cando viron, claro, ela marchou ao cuarto de baño con él e aparentemente ela iba con él, por iso digo de automatismo, él levaba, ela iba camiñando, non? Pero eles se dixeron, van ao cuarto de baño, se empezaron a poñer nerviosos e ao final tiraron a porta abaixo, non? E atoparon a ela xa co vestido levantado, el se empezou a poñer o pantalón, desgraciadamente hoxe chegaron os resultados de ADN e ela tiña ADN no seu corpo, co cal tiraron a porta pero non chegaron a tempo, non? Pero para que entendades o efecto que produce. Tive outro caso moi doloroso que sempre conto dunha rapaza sometida químicamente. Esta rapaza, como produce anestesia, poden facerte as barbaridades máis grandes a nivel físico, porque como non sinten dor, as vítimas non se resisten. Entón, esta rapaza, ademais de aparecer ADN de 2 homes, só descubrimos un agresor, o outro está libre por aí, e fixeronlle un desgarro vaginal, de feito é estéril, non pode ter fillos, porque entendemos que lle deberon de introducir algo na vagina polo desgarro que tiña, non? Entón, nestes casos é moi fácil agredilas porque non se resisten, non sinten nada, aínda que ás veces teñen nos aductores marcas, porque se a dor é moi intensa, tendes a pechar as pernas, entón hai como lesións de agarre no aductor porque lles abren as pernas, porque por acto reflexo intentan pechalas, non? Pero normalmente podes facer o que queras con elas porque ao non sentir, é fácil, non? E o terceiro problema que hai é que como produce amnesia, pois non hai relato. Ti denuncias e os investigadores non temos relato. A vítima non te sabe contar que pasou. Entón, son investigacións moi arduas, moi difíciles, hai que facelas moi ben. Por exemplo, hai que analizar as cámaras de seguridade, todo o itinerario que pensas que poda ter feito a víctima co seu agresor para ver se somos capaces de identificalo a él, tomar declaración ás últimas persoas que as viron, que decir, ten que ser unha investigación moi boa, os profesionais teñen que estar ben formados, detectar desde o principio que estamos ante unha sumisión química, porque senón, como non hai relato, como non hai memoria, é moi difícil de que prospere esa investigación, non? E despois, que, aínda que nos poda parecer que non recordar a tua agresión sexual é menos doloroso que recordala, non é así. As víctimas das sumisións químicas teñen un sofrimento emocional moi intenso porque nunca ninguén lles vai explicar que foi o que lles fixeron realmente. Non o van saber nunca. Non sabes se son 2 agresores, 5, 6, porque poden ter utilizado un preservativo, poden ser 6, 7, 5, non sabes nunca o que te pasou. Entón, hai unhas secuelas psíquicas realmente graves normalmente neste tipo de casos. E estes son moi frecuentes, estamos tendo un problema, tiven algunha guardia, e fago cada 12 días de garda, perdón, cada 12 días estou 8 días de garda e teño gardas que neses 8 días podo ter a mellor 3 sumisións químicas dunha mesma discoteca. Entón, estamos falando dunhas porcentaxes realmente moi elevadas. Perdón. Hai outro suposto, hoxe vendo a memoria do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, publicou a súa memoria e decía que o 63% das agresións sexuais que hai actualmente en España afectan aos menores. É así. Os menores son as maiores víctimas de delitos sexuais non só no Estado español, sino en toda Europa.
os supostos máis abundantes son os intrafamiliares e agora por intrafamiliar entendemos o que é a familia biolóxica e as novas familias que se van incorporando, como afortunadamente ahora nos podemos divorciar, casar, volver a casar e divorciarnos. Desgraciadamente, unha das consecuencias desta liberdade que temos afectivo-sexual é que vamos incorporando potenciais autores, padrastros, abuelastros, triastros e primastros. Co cal, o abano de agresores parece que como que se multiplicou. Logo tamén hai, ademais dos intrafamiliares, os menores son agredidos por persoas coñecidas do seu entorno, amigos da familia, algúns profesores, sacerdotes, monitores de tempo libre, pediatras, quer dicir, persoas coñecidas ao menor e próximas a él. Cal é a problemática fundamental dos abusos de menores, sobre todo dos intrafamiliares? Bueno, os menores, normalmente os agresións sexuais aos menores, falo de abuso sexual infantil porque é o termo que utilizan os psicólogos, aínda que ahora sabedes que para a lei todas son agresións sexuais, pero os psicólogos falan de abuso sexual, por iso falo de abuso sexual infantil. Empezan en idades moi tempranas. Se empeza normalmente a abusar dun menor cando ten 2 ou 3 anos. Nese momento, o menor, e hasta os 5, 6 ou 7, non se sinte como abusado, son normalmente tocamentos, cousas son de pouca intensidade, e aparte, normalmente o agresor o que utiliza é como técnica facerlle regalos, encatusalo, facerlle creer que é o seu preferido. Entón, en principio, o menor está máis ou menos cómodo nesa situación porque tampouco é capaz, non ten coñecementos da sexualidade e non o asocia con un acto sexual. A medida que vai medrando e se vai intensificando ese abuso sexual, hai unha fase que todos deberíamos coñecer, que é a fase de trampamento. Nesa fase, o menor abusado mimetízase como parella sexual do seu agresor. É como unha especie de disociación, como un mecanismo de defensa que lle leva a pensar que é a parella sexual dese agresor e se conduce como tal. Por que é importante iso e por que deberían sabelo, por exemplo, os profesores? Pois porque podes interpretar que a relación dese menor co seu padrastro, co seu tiastro, o seu abuelastro é magnífica e o que está por detrás é esa fase de atrapamento do menor. Digo, e sempre o conto, porque foi realmente triste, o suposto que tivemos, o menor estaba nesa fase, unha nena no instituto contou que era abusada pola parella do seu pai, da súa nai, perdón, do seu padrastro. Entón, o instituto tivo a desastrosa decisión de citar ao padrastro diante da menor para preguntarlle se isto era certo. Entón, claro, el negou. Cando a Guardia Civil foi ao instituto, entre as investigacións que levou a cabo, foi ao instituto a preguntar cal era a relación da menor co padrastro, e o instituto dixeron que era magnífica, que se lles veía que era moi cariñosa. Claro, despois, cando levamos a cabo a investigación, vimos que esa fase era a fase de atrapamento, onde había whatsapps que lle mandaba o padrastro pola noite que lle decía, cariño, cando duerma mamá, voy aí por la noche. E decía, sí, e tráeme, pois non sei, un regalo, non recordo agora, e tráeme, pois, non sei, uns cascos novos, ou tráeme, é dicir, o que estaba vendo, o que se veía desde fora, era que a menor estaba nesa fase de mimetizarse como parella sexual. Entón, hai que ter moito cuidado, despois se podo falarei, é moi importante formar o profesorado sobre estas fases dos menores para poder detectar os delitos sexuais ou, polo menos, non interpretar erróneamente falsos cariños e falsas relacións positivas porque ás veces están escondendo outras cousas. Cando estes abusos sexuais infantís duran moitísimos anos e chega un momento que o menor xa non soporta esa situación, xa é consciente de que é un acto sexual o que está sufrindo porque xa ten máis idade e normalmente, porque pasan a ser realmente graves, normalmente acaban en penetracións anais porque o agresor quere evitar o embarazo. Entón, hai unha situación que xa resulta insoportable para ese menor e sole aparecer a fase de revelación e cando o menor busca alguén de confianza para facer esa revelación de que está sendo abusado. Pode ser un amigo ou pode ser un familiar, moi frecuentemente un profesor, unha orientadora, a titora. Por iso é moi importante formar ao profesorado para saber recibir esa noticia,
para saber xestionala, para non victimizar ese menor, para non destruílo nese proceso. Entón, antes aludíamos que efectivamente participei nun traballo da Consellería de Educación e se fixo un curso que había moitos profesores apuntados precisamente para explicar que facer cando un profesor, un tutor, un orientador recibe unha confidencia dese tipo dun alumno, que debes facer para non destruílo. Non sei se vamos a poder despois entrar niso, pero é moi importante que esa fase de detección polos centros de ensino, os traballadores sociais, asociacións de persoas con discapacidade estean formadas para saber xestionar esa revelación. O problema tamén dos abusos sexuais infantís cando os agresores son persoas da familia é que o menor se debate entre facer a revelación e o seu temor a destruir a familia. Ese medo, ese sentimento de culpabilidade de que pasa se o conto, como vai reaccionar a miña nai, vou destruir a familia, vanme creer, causa moitísimo sufrimento menor. E é bastante frecuente que a nai reaccione negando a realidade, tachando ao menor de mentireiro e negándose a abandonar ao progenitor agresor ou a parella agresora. Co cal, con certa frecuencia, os menores acaban en un centro de menores porque a nai, por non creer esa revelación, abandona a custodia do menor e o cede á Xunta de Galicia. É bastante frecuente. E eu quero decir que son moi poucos, prácticamente ningún caso, nos que os menores fabulan contando agresións sexuais falsas. É raro. E, desde logo, se son menores de moi pouquiña idade, é prácticamente imposible porque non teñen coñecementos de sexualidade, é moi difícil que podan facer esa fabulación. Para o profesorado é importante coñecer que síntomas ten o abuso infantil, como detectar que un alumno ten abuso infantil, normalmente detrás dunha situación de absentismo escolar, un alumno disruptivo, un alumno con pouca concentración, que empezan a baixar o seu rendimento académico, que ten dores de barriga frecuentes, pranto fácil, illamento. Pode ser, obviamente, indicios de outras cousas, pero moi frecuentemente son indicios de agresións sexuais e hai que saber detectalas. É moi importante formarse nos indicadores de abuso sexual infantil para saber detectalo e para saber seccionalo. Non creo que se poda explayarme niso, pero se aquí hai profesorado, para mí é moi importante que se teña formación nese aspecto. Vou pasar a falar da lei do sí e sí, porque xa vou mal, non? Vou moi mal. Vale, a lei do sí e sí, a lei orgánica de garantía integrar la liberdade sexual, ten aspectos francamente bons, moi bons, magníficos, algúns. Por exemplo, por primeira vez recoñece que as agresións sexuais son violencia de xénero. Isto é algo histórico, non se recoñecía como tal. E por que as agresións sexuais son violencia de xénero? Pois porque as mulleres adultas e as rapazas somos cerca do 96% das víctimas de agresións sexuais. Entón, o Convenio de Estambul di é violencia de xénero todo aquel acto que só poda ser víctimas as mulleres por cuestións fisiolóxicas ou fisionómicas, por exemplo, os abortos forzados, por razóns obvias, ou naqueles supostos nos que as víctimas maioritarias sexan mulleres ou nenas. Entón, por iso, a violencia sexual é violencia de xénero. Ten outro acerto moi importante e é que obliga ao Estado español, por fin, a facer estatísticas sobre cal é o nivel e a afectación da violencia sexual en España. No 2023 non temos estatísticas sobre a violencia sexual. O que vedes publicado só se coñece cales son as denuncias existentes en España, pero para nada cal é a incidencia da violencia sexual. Non temos nin idea. Antes me entrevistaban na radio de Ateneo e decía se fala de que aumentou o 35% os delitos sexuais. Non, aumentou moito máis. Non teñades ninguna dúbida. O que aumentaron foron as denuncias, pero se denuncia moi pouco. Por que o sabemos? Porque eu teño coñecemento como magistrada de instrucción de delitos sexuais por múltiples vías que non son denuncias, porque me comunican os centros de ensino, os servicios sociais, as asociacións de persoas discapacitadas, os hospitais, iso non termina en denuncia. Por lo tanto, a porcentaxe moi elevada. Entón, por fin, esta lei obríganos a todos, a Administración de Xusticia, o Ministerio do Interior, a Fiscalía, a todos, a facer estatísticas e, de alguna forma, tamén a uniformizar criterios
de forma que sexan unhas estatísticas que reflictan realmente cal é a realidade da vivencia sexual, co cal é moi importante porque nos vai permitir tamén dimensionar que dispositivos necesitamos, que recursos necesitamos, que neste momento estamos totalmente perdidos, non sabemos cal é a incidencia real, non? Ainda que eu afirmo públicamente que é elevadísima, non? Esta lei ten tamén aspectos positivos, introduce algunhas cuestións en materia de investigación que son moi interesantes, son innovadoras. Introduce, por exemplo, o dereito a reparación á víctima, que é moi innovador, porque se recoñece, por exemplo, o dereito que a víctima, se o agresor é condenado, poda ser indemnizada, por exemplo, polas perdas de oportunidade laboral e académicas que tivo. E por que é isto tan importante? Porque a miña experiencia é que, por exemplo, todas as víctimas, as estudantes universitarias, abandonaron o curso por sistema, abandonan os seus estudos. E moitas das víctimas perden os seus traballos. Entón, é moi importante que se amplíe o dereito de reparación destas víctimas que sexan indemnizadas por todo este dano, que non é só o dano psicolóxico, sino que abrangue outras cuestións e outras esferas sociais que son moi relevantes. Tamén é moi interesante que se crean dispositivos novos de asistencia, como os centros 24 horas, que son centros integrais de asistencia psicolóxica e xurídica. Cal é o problema? Que non entraron en vigor aínda, están pendientes de desenvolvemento regulamentario e están pendientes de financiamento. Entón, non sabemos como se vai materializar esta previsión, pero estes centros son unha boa previsión, unha magnífica previsión. Tamén é moi bon que recoñece un estatus de protección ás vítimas de violencia sexual moi parecido ao estatus de protección que se recoñece ás vítimas de maltrato. As típicas vítimas de violencia de xénero, que son as de maltrato físico e psíquico polas súas parellas, se recoñece un estatus de protección similar. Iso significa que tes acceso a prestacións públicas, tes preferencias para acceder a unha vivenda pública. Se eres funcionaria ou traballadora e o teu agresor é un compañeiro de traballo ou está no teu entorno xeográfico, tes dereito a mobilidade xeográfica, é dicir, tes preferencia para que a tua empresa ou a administración te traslade a outro posto de traballo. Isto está francamente ben, pero aquí vou empezar coas críticas. Eu considero absolutamente injustificado que este estatus de protección se recoñeza só ás mulleres e aos nenos e nenas. Non entendo que as víctimas homes, adultos, non se lles recoñeza este estatus de protección. Me parece discriminatorio e, ademais, me parece injustificado. Explícome. Este estatus de protección se recoñece ás víctimas de violencia de xénero e de maltrato e se o atopo justificado nese caso porque estas víctimas son parellas do seu agresor, a menudo teñen que abandonar a súa vivenda ou teñen que pasar a costearse a vivenda elas soas porque o agresor é expulsado da vivenda, quédanse cos fillos porque un agresor non se queda ca custodia dos fillos e, polo tanto, esta víctima ten que afrontar problemas socioeconómicos moi graves. Entón, é un estatus de protección necesario. Pero unha víctima de agresión sexual, salvo no suposto que sexa agredida pola súa parella, que os hai, e nese caso terá a protección de violencia de xénero, é unha víctima que non ten ese vínculo co seu agresor. E os homes, varóns, adultos, agredidos sexualmente, teñen exactamente a mesma problemática que unha muller adulta agredida. Eses homes necesitan tamén asistencia psicolóxica gratuita, necesitan tamén, se o agresor está no seu ámbito laboral, ter unha mobilidade xeográfica preferente e as súas consecuencias sociais de perda de traballo ou de non rendimento académico son exactamente igual que unha víctima muller. Por lo tanto, non o considero justificado e como xurista resultame moi incómodo non poder informar unha víctima home adulto de estes dereitos, é dicir, ter dous modelos de información de dereitos distintos según a víctima sexa home ou muller porque non o considero justificado e, ademais, porque os homes adultos vítimas de delitos sexuais son moi a miúdo persoas con discapacidade ou con enfermedades psíquicas. Os agresores normalmente agreden a homes que teñen algún tipo desta problemática, por lo tanto, son especialmente vulnerables e me parece realmente moi cuestionable que teñamos que excluílos desta protección porque todo estea, digamos, pensado por a víctima muller, que somos a maioría, pero non somos as únicas e, por lo tanto, non lle atopo justificación e tampouco como feminista públicamente militante non atopo ningún tipo de satisfacción en esta exclusión que me resulta realmente incómoda e o digo e o repito públicamente porque non a comparto.
A outra parte que foi negativa e obvia é o do Código Penal, todos o sabemos. Todo o que tivo que ver coas revisións de condenas e as postas en liberdade dos agresores sexuais pois foi, obviamente, na miña humilde opinión, fruto de unha técnica normativa defectuosa. A reforma que se fixo do Código Penal non foi boa, redactouse mal, e por todo o que tiña que ver coas disposicións transitorias non se introduciu unha regulación expresa. Ao baixarse as penas, ao rebaixarse as penas, tiña que terse regulado como os xuíces tiñamos que aplicar a lei penal máis favorable, porque a lei penal máis favorable hai que aplicala porque o di así o Código Penal. E quero insistir en que temos os xuíces que aplicar a lei penal máis favorable porque é un principio do Estado de Dereito, é dicir, é unha conquista do Estado de Dereito que a lei penal que se aplique sexa sempre a máis favorable. É dicir, unha democracia non pode tolerar que dúas persoas estean en prisión polo mesmo delito e unha teña unha penalidade maior que a outra ou simplemente polo momento de entrada en vigor. Entón, lonxe de ser unha aplicación reaccionaria e fascista da lei, como se nos dixo, é fruto dunha aplicación progresista da lei e conforme ao Estado de Dereito. Entón, cuidado con iso, foi un fallo normativo, estivo mal regulado e as consecuencias foran todas estas postas. Salía na memoria do Tribunal Superior de Xusticia que hubo en Galicia bastantes revisións. Se fixeron en Galicia 114 resolucións de revisións destas penas. Non todas foron postas en liberdade, pero 114 foron revisadas. Normalmente me preguntan se o legislador era consciente de que isto se podía pasar ou foi un erro, ou simplemente quixeron apostar, como se dixo ao principio, por rebaixar as penas. Decían que o feminismo non éramos punitivistas e, polo tanto, se quería, estaba ben baixar as penas, era unha opción factible. Bueno, eu creo que, eu penso que non se deron conta, se atoparon co problema unha vez que tivo lugar, e, en todo caso, é un debate interesante se o feminismo debemos aceptar que precisamente as únicas penas que se baixen do Código Penal sexan os dos delitos sexuais. Creo que, polo menos, é un debate a dar, porque non teño tan claro que precisamente esa acción podemos non ser punitivistas, pero estamos falando dos delitos máis graves do Código Penal. Entón, igual hai que baixar outros, pero estes, polo menos, é discutible. Quero dicir, a mí como explicación así non me vale sin máis. Afortunadamente, a reforma que se aprobou recentemente mellora este tema, introduce disposicións transitorias e tamén, digamos, que aclara algunha da regulación do tipo penal que estaba moi mal regulada, porque o que se fixo foi, se vides un pouco de debate, antes había abusos sexuais e agresións sexuais. Abuso sexual era cando non había violencia e intimidación ou sumisión química, e agresión sexual era con violencia e intimidación. O aunar todos nun mesmo tipo penal, tuveron que baixar as penas, porque obviamente cando hai violencia e intimidación a pena ten que ser superior. Entón o problema veu por aí. Meteron todo nun mesmo tipo penal, tuveron que rebaixar as penas, entón houve que empezar a revisar as condenas dos agresores sexuales. Entón o problema basicamente veu por aí. Despois nos podemos estender se queredes, pero principalmente o problema foi por iso, foi porque se quiso chamar agresión sexual a todo, eu non o considero necesario, non había necesidade, a regulación foi boa, era boa que existía, e entón, ao intentar introducir todo ao mesmo tipo penal, pasou isto. O mesmo que a definición do consentimento. Estamos dicindo, nos veñen repetindo que gracias a esta lei se introduce o consentimento no centro da regulación. Non é certo. O consentimento xa estaba no centro da regulación. Antes xa había unha agresión sexual cando non había consentimento. E había unha jurisprudencia moi boa, uniforme, sobre a interpretación do consentimento. O que fixeron foi introducir unha definición de consentimento no Código Penal, que é unha norma probatoria, que non debe estar no Código Penal e que, ademais, xenera moita confusión, porque ven a decir que hai consentimento cando hai actos expresos e tácitos que así o manifesten. Pero iso, obviamente, sigue sendo unha cuestión de proba, non nos soluciona absolutamente nada aos investigadores. E, ademais, eu me pregunto, e que pasa co silencio? Se non hai actos expresos ou tácitos de consentimento, se hai silencio. Eu estive nunha ponencia coa unha membro da Comisión Legislativa e decía que sempre que hai silencio hai delito. E entón eu sempre digo, entón, si non se practican relacións sexuais en silencio. Entón, que conclusión temos que sacar? Porque, claro, estamos falando dunha esfera de intimidade onde o silencio está... Entón,
sempre que exista silencio hai agresión sexual. Iso é unha interpretación inasumible desde o punto de vista do Código Penal. Entón, hai que ter moito cuidado con iso. Eu creo que o único que fixo introducir esa norma foi dificultar ainda máis a interpretación e era absolutamente innecesaria. Afortunadamente, repito, na miña opinión, a reforma posterior, a que se acaba de aprobar en abril, digamos que acaba con este problema, non? E despois, non sei se teño tempo para... Hai que deixar un pouco de tempo para... Claro, é que é superinteresante todo o que nos está dicindo, pero... Sigo ou non? Seguimos un pouco. Sí, bueno, tres cousas que voto de menos da lei. Unha, a lei tivo unha oportunidade histórica para regular, por fin, cando podemos perseguir os delitos sexuais. Explícome. Actualmente, só podemos perseguir os delitos sexuais cando existe denuncia da víctima. Que pasa? Eu sempre digo, é asumible no 2023 que estemos deixando delincuentes sexuais impunes porque non existe denuncia da víctima? Que pasa cando un agresor sexual é un taxista, un profesor, un médico e a víctima decide non denunciar? Podemos asumir como sociedade que devolver a esa persoa ao seu ámbito laboral e social porque a víctima decide non denunciar? Cales son os argumentos que históricamente veñen fundamentando que estes delitos só se poden perseguir por denuncia? Básicamente, que o proceso policial e penal causa tanto sufrimento á víctima que debe ser ela a única que decida se quere denunciar ou non. Eu sempre digo que, entón, se isto é así, o que debe facer o legislador é introducir reformas no proceso e dotarnos no medio de medios de forma tal que cando unha víctima pase polo proceso policial e penal non se lle destrúa, sino que sexa ben acollida, sexa ben asistida, sexa acompañada no proceso, sexa escoitada. Se conseguimos que o proceso penal por fin este á altura das necesidades das víctimas, poderemos reformar o Código Penal e que podamos perseguir estes delitos de oficio e non a instancia de parte, porque non considero que non podemos seguir deixando tantos delitos, e que estamos deixando a maioría dos delitos impunes porque non se denuncian. Entón, isto creo que foi unha oportunidade perdida, sería un debate moi interesante que non se deu e que creo que teria sido o momento histórico para introducilo. Tamén voto de menos que non se introduciran a posibilidade de adoptar medidas precautorias no suposto de agresións sexuais, polo menos en determinadas profesións. Pensemos, por exemplo, tive un suposto dun conductor dunha ambulancia. Que fago con un profesor que é denunciado por agresión sexual? Que facemos con estas persoas? Claro, está a presunción de inocencia, estou de acordo, pero que facemos coas potenciais víctimas? Teremos que poder adoptar, polo menos nos casos nos que existan indicios de criminalidade moi sólidos e exista un perigo, unha medida que sexa de suspensión de emprego e soldo de forma precautoria, e non a podemos adoptar. Entón, eu estou botándolle un poquinho de imaginación e comunícolle á empresa ou á administración que estou investigando esa persoa por se quere adoptar medidas organizativas de tipo laboral, pero creo que foi tamén unha oportunidade perdida que se puderan adoptar esas medidas precautorias porque este é un problema, imaginadvos, é un problema moi grave. Se esa persona queda en liberdade, reincorpórase ao centro de traballo con todas esas vítimas potenciais. Obviamente, repito, isto teria que ser con moitos filtros, estou abreviando, teria que haber indicios de criminalidade moi sólidos, como calquera outra medida precautoria, pero eu creo que isto se tiña que ter abordado tamén. E logo a última, e que me parece moi importante, que é a introdución da proba preconstituída para as vítimas adultas. Explícome. Todas as vítimas de delitos sexuais, cando denuncian, eu intento entrevistarme con todas as vítimas e explicarles cal vai ser o procedimento. Intento con todas, porque as vítimas de delitos sexuais necesitan información, teñen moita ansiedade sobre cal vai ser o procedimento. Unha vítima nunca pregunta cantos anos lle vai caer ao meu agresor, non o preguntan nunca. O que preguntan é como vai ser o proceso, como me ides tratar. E o que teñen pánico é a ter que repetir o seu relato varias veces. É unha cosa que se les fai insoportable. Entón, actualmente están facendo ese relato no cuartel ou en dependencias da comisaría, están facendo no xuíz de instrucción, que somos nós, en fase de investigación, e están facendo no acto do xuicio. Entón, creo que foi unha oportunidade perdida introducir o que xa se fai cos menores, que os menores declaran unha única vez no xulgado de instrucción
están presentes o Ministerio Fiscal, o xuíz instructor, o letrado ou a letrada da defensa, gravas esa proba, garantes o dereito á defensa e ese menor non ten que volver a xuicio e pódese iniciar o seu proceso de recuperación. Proceso que se ve truncado se ao cabo de 3, 4 ou 5 anos des que ir a xuicio. Entón, eu creo que tamén se perdeu a oportunidade de regular a proba preconstituída para adultos, polo menos naqueles casos das agresións sexuais máis graves, máis brutais, onde exista máis dano psíquico e naquelas nas que a vítima rotundamente manifeste que non se atopa en condicións de acudir ao acto de xuicio. Entón, eu creo que foi tamén unha oportunidade perdida que nesta lei tería sido moi interesante que se introduciran reformas no procedimento, que é o que realmente está victimizando, que é o que realmente está destruindo a víctima e, como sempre, para min, os políticos se quedan na reforma do Código Penal, que é gratis, é fácil, pero que realmente considero que non mellora para nada ni a vida da víctima, ni a súa recuperación, ni a súa posibilidade de vivir unha vida futura restablecendo a súa dignidade e recuperada do ataque sexual. Entón, bueno, hasta aquí, porque si non... Como é habitual, e ademais, en base ao tema que estuvemos todos super atentos, con 1000 ideas que nos dou Ana, pois ofrecemos agora a posibilidade de preguntar cousas concretas que vos suscitou a súa charla. Tedes a palabra. Hola. Gracias por la charla y enhorabuena por la presentación. Y dos preguntas muy concretas, pero no voy a enrollar nada. Una, ¿qué opina respecto de la ley de solo sí es sí? Respecto da recomendación de instrucción da Fiscalía de aplicación da famosa disposición transitoria recollida polo Código Penal, que xa fora, se supone, aplicada en outro tipo de reformas penales equivalentes o similares. ¿No se oye? Bueno, pues perdón. Te decía, ¿qué opinas como suiz, dado que has opinado claramente sobre a lei de si é si, ¿qué opinas sobre a instrucción da Fiscalía que recomendaba aos fiscales ter en conta a disposición transitoria famosa de revisión, de ter en conta a non reducción de pena no caso de que a pena estuvera recollida no intervalo famoso, esa famosa resolución, ¿no? Que logo, ao final, o Tribunal Supremo desestimou e mantivo as sentencias xa establecidas, ¿no? E, en segundo lugar, tamén como suiz, que opinas do recente debate que empeza a abrirse sobre a equiparación do recoñecemento dos dereitos das víctimas de violencia de xénero, a súa equiparación coas víctimas de terrorismo, que se empeza a plantexar por parte de algunas asociacións respecto das indemnizacións e a protección ás damnificadas por delitos de violencia de xénero. Respecto a este último non te podo decir porque non estou ao tanto dese debate, non sei os termos dese debate, francamente, pero me parece que son eidos totalmente distintos, non? Eu penso que non sei os termos do debate e non quero meter a pata, pero creo que non ten nada que ver unha temática con outra e me imagino que co tipo de protección que necesitan por ser delitos tan distintos e, por lo tanto, vítimas tan distintas, que entendo que non debe ser a mesma, pero descoñezo os termos do debate. Respecto á Fiscalía, eu estou totalmente de acordo coa resolución do Tribunal Supremo. Eu creo que non podemos tirar dunha disposición transitoria anterior, que tiñan que ter introducido as disposicións transitorias como se fixo coa reforma de abril. Introducilas expresamente, regular o procedimento de revisión e como revisar. E despois, tal e como di o Tribunal Supremo, como dixo o Tribunal Superior de Justicia de Galicia e di a reforma legal, o que hai que aplicar, quer decir, hai que ver como quedaría a pena aplicando toda a lei anterior e a actual, a que estaba nese momento en vigor, con todas as circunstancias modificativas. Claro, se ti coa lei, se tú estabas condenado
a pena mínima porque tiña recoñecida dúas atenuantes, despois, cando entra en vigor a nova lei, hai que aplicarte a pena cos dúas atenuantes e, por tanto, a nova mínima e pasaba a ser menos. Es que isto é un principio básico para min do dereito penal que o digo o Tribunal Supremo e o digo as disposicións transitorias. Eu coa circular da Fiscalía non estou de acordo. E o resto, perdón, pero que non coñezo o debate non te podo contestar. Sí. Bueno, moitas gracias pola túa conferencia. Eu quixera plantexarte a túa opinión a hora de definir un delito, non? Pois hai aquel que o comete, evidentemente, pero hai aquel outro que o encubre. Si o que o encubre é unha entidade, é unha institución, que penas están previstas para esa entidade que encubre, que tapa e que protexe ao delincuente? Non están previstas penas desde o punto de vista penal, en principio. Se é unha empresa, hai varias posibilidades. Se a empresa non coñecía os feitos, vaise a convertir en responsable civil porque os feitos foron cometidos polo seu traballador en exercicio das súas funcións. E se o coñecía, en principio non está prevista ningún tipo de responsabilidade. Eu estou pensando en empezar a imputalos por infracción de normas de prevención de riscos laborais, por non ter aplicado ningún tipo de medida de protección, porque claro, unha empresa que sabe que hubo 3 actos de agresión sexual previas ás súas traballadoras e non fixo nada, unha posibilidade podería ser esa, de abrir a vía de delito de infracción de normas de prevención de riscos laborais, pero non pode punírselle desde o punto de vista do delito sexual porque ten un autor claro e desde o punto de vista das empresas e das entidades non está punido. Pero é realmente arrepiante como se encubre e como se encubre tamén nas administracións. Hai profesionais do ámbito sanitario e de outros que están condenados ou están expedientados e están sancionados e non se fai nada. E a sensación de indefensión que teñen as mulleres e as traballadores ante esa situación é absolutamente... Mire, vou dicir unha cousa que a mí me indigna, porque eu fui asistrada social 7 anos. Se ti cometes un furto nunha empresa, estás despedido automáticamente. E o despedimento é procedente. Entendidesme? Se tú agredes sexualmente a tua compañera, te cambian de turno. Eso é inadmisible. E iso dá a medida de como nos tratan as mulleres nesta sociedade e dá nula importancia que se dá á violencia sexual. Entón, hai moito camiño por correr, porque é que isto que estou dicindo a mí me pon os pelos de punta. Como pode ser que porque furtes un perfume te despidan e que estea claro que agrediches a unha compañera e sigas traballando e o único que faz, e ás veces as cambian de turno a elas. A última que tiven, veu declarar o venres, cambiaronlle a ela de turno e digolle, e a vostede iso que lle pareceu? E dice, arruinoume a vida porque es que eu tiña esa quenda para cuidar a miña nai que ten 90 anos. Digo, moi ben. Entón, a víctima castigada, para non coincidir co agresor, a cambian a ela. Isto que é? Sí, non só me refería ao mundo empresarial, sino ao mundo máis amplio, non? De outro tipo de entidades. Por exemplo, as órdenes religiosas, etcétera, etcétera. Responsabilidade penal como tal, no Código Penal non está prevista por os delitos sexuais. Terán responsabilidade civil, a obrigación de indemnizar como responsables civis, pero como agresores, como polo delito de agresión sexual, non. O delito de encubridores. Ten que ser un encubrimento moi claro. Ten que estar moi acreditado. Mira, Ana, boa tarde e moitas gracias pola túa claridade na explicación de todos os temas xurídicos e procesais, porque é moi importante. E neste sentido, eu quería que abondarase un pouco que hai que facer para que a sociedade asuma que hai un mal terrorífico que maioritariamente os nenos a partir dos 10 anos están accedendo á sexualidade a través da pornografía. De aí, gran parte do que tú dixeches dos delitos. Entón, eu creo que a sociedade como tal, é dicir, pais e nais, educadores e educadoras e sociedade en conxunto, deberían de falar deste tema como un tema gravísimo,
porque é así, xa é, e te dicen, eu eso que o vin, porque no ordenador o vin e no teléfono tamén. Que iso de que choren as mulleres é normal. Que iso de que non nas podamos agredir e que seamos violentos é normal. Entón, quería un pouco, bueno, pois a túa opinión de como socialmente se pode primeiro desvelar, descubrir, poñer en evidencia e logo actuar, ou ao mesmo tempo. Grazas. A ver, niso estou desa loita desde o ano 2017 falando disto en público, porque é un problema este tema da incidencia da pornografía, non? Aproveito para contar unha anécdota que algunha persoa que xa me escoitou antes sabe que contou sempre, pero que foi un caso real dunha agresión sexual que tiven dous rapaces novísimos de 18 anos, quedaron polas redes sociais, meteronse no coche del, el quiso ter sexo, ela non quiso, empezou a pegarlle, unha moitísima violencia, e ela, dentro da desgracia, pudo gravar co seu teléfono, deixou en grabación activado e gravouse toda a escena. Entón, cando el veu detido, esposado, quero dicir, para que vexades o escenario, declara e di que a relación sexual foi consentida, e puxenlle o vídeo, e se escoitan 20 minutos a unha nena, unha rapaza, laiándose, chorando. Dices, pero, a ver, como podes seguir dicindo que é unha relación sexual consentida? E contestou totalmente tranquilo, e que o vin nun vídeo. Dixo co total convencimento, el non estaba finxindo a súa defensa, veio así, non? Entón, é un problema, sempre digo que hai unha, Save the Children publicou un traballo sobre información e desinformación da infancia e adolescencia, que é un traballo moi completo sobre a incidencia da pornografía nestes delitos, porque está vendo un consumo desde os 7 ou 8 anos, e isto está influindo tanto nos nenos varóns, porque están asumindo ese tipo de conductas sexuais con violencia e vexacións como normais, pero tamén as nenas están asumindo iso como as relacións sexuais normais, non está afectando tanto aos nenos como as nenas, está deformando a súa sexualidade a ambos sexos. Entón, é moi importante, eu creo que é fundamental que as familias controlen todo o material telemático dos menores, é que ten que haber un control efectivo, e ten que haber educación afectivo sexual nas aulas, pero ten que haber educación, o sea, temos que falar dos temas claves, temos que falar de que é o consentimento, hai que explicalo, hai que explicarlle aos menores todo iso, pero eu tamén vexo, a miña experiencia, estaba comentando antes, que desgraciadamente hubo algúns centros educativos e tampouco vexo moito interese do profe. Hai un profesorado moi interesado e outro que non lle interesa nada. Nada. Que non sei se porque non ven a realidade do problema ou se sinten, non o queren ver, non o sei. Eu estou un pouco decepcionada porque non vexo que cando vou falar disto non sinto que está moito interese. E eu creo que estamos en un momento crucial para revertir isto, porque isto é unha pandemia, é un problema de primeira categoría. Eu levo anos, eu cheguei ao protocolo de delitos sexuais alarmada e asustada pola situación que estábamos vivindo. Entón, eu creo que eu por iso accedo a falar en público sempre, porque quero que a xente se conciencie e as familias se conciencien, e isto pasa pola educación, claramente, e por controlar os contidos que ven os menores, eu teño claro. Bueno, moitas gracias pola claridade da túa exposición. E, sobre todo, a mí sorprendeume que a claridade con que expresaste o tema da sumisión química. E a miña pregunta é, ti crees que os teus colegas magistrados ten a mesma claridade con respecto a esa? Porque eu estive en moitos xuicios en donde se debatía ese tema e realmente hasta que eles se lles daba con claridade a sustancia ou sustancias responsables da sumisión, sea activa ou sea voluntaria, non creían que había pasado. E isto radicaba moitas veces en que a víctima tarda moito en facer a denuncia e, polo tanto, a sustancia pode desaparecer ou, se non se utilizan métodos analíticos moi sensibles, non é posible. Entón, a miña pregunta é, ti crees que os teus colegas ten a claridade que tes ti con respecto ao tema de sumisión? E se non o ten, que hai que facer para que se lles explique un pouco máis o tema? A ver,
que na sumisión química, efectivamente, como comentas, desaparecen as sustancias moi rápido, é moi difícil detectar, é moi difícil acreditar unha sumisión química porque descubras as sustancias. Isto non pasa casi nunca. Entón, unha sumisión química hai que acreditala coa clínica. Tens que acreditar esa clínica que dicen, que a víctima ten amnesia, anestesia e automatismo. Entón, efectivamente, é fundamental saber isto, é saber que existe unha clínica que te leva a poder acreditala. Para iso que é moi importante que nos formen. É outra das cousas boas da lei do sí e sí, que nos exixe a todos formación, nos van formar a todos, é obrigatoria. A ver como nos forman, pero vamos ter esperanza. Eu fun aprendendo a base de escoitar os médicos forenses, os psicólogos, quero dicir, eu creo que é certo que penso que os juristas somos un pouco soberbios, de alguna forma, e non escoitamos suficientemente a outras os profesionais de outras disciplinas. Eu realmente o que aprendí foi moitísimo cos médicos forenses e cos psicólogos, escoitándome, explicándome, porque eu só sei de dereito. Entón, para chegar a poder expoñer isto aquí, foi estudiando moito e escoitándolles a eles. Entón, sí que é certo que igual na xudicatura nos falta iso, sabemos de dereito algo, pero nos falta saber de outras disciplinas. Pero está previsto agora, coa lei do sí é obrigatorio, nos van ter que formar a todos, a policía, a Guardia Civil, os fiscais, os suíces, e entón eu espero que dai, porque no caso das omisións químicas é moi fácil se te explican cal é a clínica. Entón, un investigador, un policía, un Guardia Civil, un suíz instructor, un fiscal que coñeza esa clínica, ten que saber interrogar. Eu, se teño unha sospeita de sumisión química, pregunto sobre iso. Como te levantaches ao día seguinte? Tiñas dor nos genitais? Tiñas a roupa posta do revés? Recordabas algo? Desde cando non recordas nada? Iso a mí me está dando a clínica de sumisión química, estou acreditando a sumisión química. Pero para iso hai que saber interrogar e para iso hai que saber estar formado. E tampouco a Policía e a Guardia Civil está suficientemente formada. Agora está previsto que sea. A ver se iso sucede, non? ¿Alguna otra pregunta? Sí. Buenas tardes. Muy agradecido por el compromiso, que sus palabras que generan un cierto estremecimiento. Yo solo tendría un cierto consuelo en lo que usted nos está trasladando, si como sociedad, y quiero confirmarlo expresamente, porque no quiero irme con la duda, ¿ahora conocemos que hay más agresiones sexuales o hay más agresiones sexuales? Es decir, en el año 95 había las mismas, o en el 75 había las mismas y no se conocían, o hoy hai máis agresiones sexuales que en el 75. ¿Cuál é a súa opinión sobre isto? Eu creo que hai máis. Eu teño o convencemento total de que hai máis, por lo que decía antes, porque nos chegan coñecemento de agresiones sexuales por múltiples vías que non son denuncias. Entón, digamos que os distintos ministerios, digamos que se tranquilizan dicindo, bueno, aumentaron as denuncias, entonces non hai máis delitos, hai máis concienciación. Mentira. Non é certo. Hai moitos máis delitos. E, ademais, o que se denuncian son as agresións sexuais de menos entidade. As agresións sexuais máis duras, as máis fortes, siguen sen denunciarse porque hai un moitísimo sentimento de vergoña, moitísimo medo ao proceso e non se denuncian. E, ademais, a modalidade de sumisión química e as agresións sexuais en cita, esas son modalidades que antes, por razóns obvias, non podían existir. O que sempre existiu foi o intrafamiliar. Os abusos sexuais aos menores existiron sempre, todos o sabemos, e os abusos sexuais ás persoas con discapacidade, nas que non abordei, pero que é unha auténtica tragedia, porque son absolutamente indefensas, moitas non teñen capacidade comunicativa, non poden relatar o seu abuso, o seu abusador é a persoa que cuida delas teóricamente, é dicir, eso existiu sempre. Pero as outras modalidades son novas, por razóns obvias. A sumisión química, esas sustancias, antes non existían, e, sobre todo, non podías comprarlas en internet, como pasa ahora. Entonces, todo isto sí que acredita un aumento exponencial en toda Europa e moi preocupante. Entonces, eu digo, e me atrevo, e digo, non é certo que din os políticos. Aumentaron as denuncias, pero aumentaron moito máis os delitos. Non é un problema de concienciación, non é certo. Eva. Bueno, yo tenía como dos preguntas, una relativa al tema este que apuntabas de la pornografía, sí, del tipo de pornografía que se está viendo ahora, que se ve en redes sociales, ese plus de agresividad que, bueno, que hace que determinadas personas, como este señor que contaba, se piense que el consentimiento es otra cosa o que se puede tratar a las personas de determinada manera, ¿no? Entonces, yo no sé si una solución es regular
respecto a los adultos, ¿no? Otra cosa también es que la pornografía esté haciendo en los adolescentes o en los niños crear un tipo de visión de lo que es el sexo o los hombres o las mujeres distorsionadas. Me parece muy grave. Y me parece que en ese segundo sentido, si no hay interés, como apuntabas, por parte de los centros, a lo mejor una solución sería proponer a la administración educativa una asignatura como la formación emocional, sexual, no sé, si viniera por el currículum, no habría ese problema. Se puede sugerir, ¿no? Derecho de petición, varias posibilidades. Ahora, con nova lei parece que hai que introducilo nos currículos, ¿eh? Y luego, respecto a lo otro, ¿eres partidaria de hacer algún tipo de regulación que evite o que controle ese tipo de pornografía que genera estos problemas que estamos viendo? Eu, a pornografía entre adultos me parece que é unha cuestión de liberdade de expresión e de... Eu aí non sou partidaria de regular a pornografía entre adultos, sabes? Eu aí parece que un terreno de censura que non quero volver a épocas pasadas, dame bastante medo. Para mí, eu creo que os adultos estamos preparados para saber distinguir o que é a ficción, non? No principio... O problema é o acceso dos menores. A mí me preocupa o acceso temprano. Eu regular a pornografía desde o punto de vista de unha sociedade democrática non me gusta, me produce rechazo, me parece que os adultos... Pero o problema son os menores. E aí as familias, eu creo que hai un problema, as familias teñen que controlar os contidos que ven os menores. A mí me parece fundamental. E o tema das asignaturas, agora, coa lei do sí vai ser obrigatorio. O que pasa que todas esas cuestións que se regulan esa lei, como están pendientes de desenvolvemento regulamentario, non sabemos o que vai pasar. Mira, y la otra pregunta que te quería hacer es en relación que me ha llamado mucho la atención lo que nos has explicado respecto a que las medidas de ayuda, de atención o de apoyo en caso de violencia sexual no amparen, estén excluidos los hombres. Y viendo en positivo, ¿no puede ser objeto de un recurso de inconstitucionalidad o por parte de los jueces de una cuestión de inconstitucionalidad? Pode ser obxeto dun recurso de inconstitucionalidade. Non sei o que fallará o Tribunal Constitucional, pero intentei explicar os motivos polos que discrepo, porque non sei se me fixen entender, pero non o atopo justificado e me produce moita incomodidade, porque ademais hai vítimas a homes, son vítimas de outros homes. Eso é obvio tamén, non? Hai moi poucas mulleres agresoras sexuais. Eu vou facer 26 anos de exercicio profesional e teño dúas na miña carreira profesional, dúas mulleres son. Pero es que ademais son homes, un home agredido sexualmente ten aínda máis vergoña, aínda moito máis reparo en denunciar, necesita, eu creo que hasta máis asistencia psicolóxica. E normalmente son persoas con algún tipo de enfermidade ou con alguna discapacidade psíquica que o agresor está prevaléndose desa situación. Entón, se me fai moi duro esa diferente regulación. E aparte o que decía antes, es que se a un home lle agrede sexualmente o seu compañero de traballo, hombre, como non vai poder beneficiarse da mobilidade xeográfica? É que non atopo ninguna justificación. É posible que se poña un recurso de inconstitucionalidade, agora que diga constitucional, que non sei. Eso sí. Una última pregunta. Hay dos, vale. Boas tardes. Abondando na pregunta desta última señora, usted, por su relación con os cursos de los institutos, ¿sabe si desde los ordenadores de las aulas de los institutos se puede acceder a los canales de pornografía? Eu non o sei iso. Pues le puedo decir que sí. Que sí? Sí. Hay de todo. Hay de todo. Hay centros que se controlan, se ponen un pin y otros que no. Se puede poner un pin. Pois eso sea, vamos, o acabose, entón. Se pode. Entón, xa. Sí. Se debería. No, pues que debería. Visto que... Sí. Ana, moitas grazas pola túa valentía. É absolutamente extraordinaria. Por facer un comentario totalmente distinto do que... Porque, claro, queda pendente
que vai facer o Ministerio de Educación, que van facer as consellerías, falamos das profesoras e dos profesores, hai que falar, e dos psicólogos e de todas as outras persoas con certa especialidade, pero por dar unha, ao mellor en un minuto nada máis, pero o papel que xogan os medios de comunicación, que non falamos absolutamente nada disso. Moitas grazas. Os papéis os medios de comunicación están contribuindo á destrucción das vítimas, porque dan unha información que fai que a vítima rememore o seu ataque sexual de forma constante e acaba destruíndoas emocionalmente. Ademais, cando se dá, eles sempre se amparan en que non dan os datos de identificación, pero se ti publicas agredida sexualmente unha menor del Estedo la noche del sábado que acaba en el hospital, todo o Estedo sabe que menor de 16 anos acaba en un hospital. Co cal, esa vítima despois non quere denunciar, acaban cambiándose de localidade, cambiando de centro escolar e entonces contribuyen á súa destrucción. Hai que dar información útil, socialmente útil, de concienciación, pero eu non creo que haxa que dar detalles das vítimas ni estar contando sobre ataques sexuales a forma. A vítima da manada é unha rapaza que eu non sei se vai poder sobrevivir emocionalmente o acoso mediático que se lle someteu, porque é destruíla constantemente con cada noticia e con cada imaxe. Entón, e sei, non? Porque me contactaron por vía indirecta para ver se podían facer algo, porque esa rapaza é difícil sobrevivir emocionalmente a iso. Entón, hai que ter responsabilidade. O que pasa que vende, somos uns irresponsables todos como sociedade, vende a noticia e seguimos dando a noticia así. Pero iso, sei, non? As vítimas preguntan ás veces, e non sairá nos medios de comunicación? E digo, eu desde logo non vou difundir nada, pero a certeza, quen lle pode dar esa certeza? É que todos os colectivos temos que mellorar, e a deontoloxía, por exemplo, dos abogados, que vexo algunha abogada e me va a perdoar, pero unha cousa é o dereito á defensa e outra cousa é interrogar unha vítima destruíndoa, non? Hai un límites que son infranqueables, que son respecto á dignidade da vítima que está se interrogando. Exerce o teu dereito, pero con respeto. Quer decir, todos como sociedade, todos os profesionais, temos que reflexionar e responsabilizarnos para intentar acabar con esta lacra e, sobre todo, colaborar en que as vítimas se podan recuperar, porque todos, pero é que eu, por exemplo, sorpréndome, eu teño un caso de agresión sexual. A vítima ven ao xulgado soa, como máxima acompañada por unha amiga, e o primeiro que me di é non notifiques nada no domicilio familiar que non queres que os pais se enteren. E o agresor sexual ven con abogado de designación particular, cos pais chorando na porta e acompañándoa. E digo, que falla nesta sociedade? Falla todo. Entón, hai que facer unha reflexión colectiva. Bueno, como vemos, un tema que ten moitísimos matices, dá para moitas charlas e para moitos debates. Entón, en principio, vamos a agradecer a Ana esta conferencia que estuvo dándonos con este detalle.